siglo se gastó tantas palabras como en este siglo. Y si gastan tantas palabras, donde se habla mucho, más que la mitad no es la verdad. Palabras sin ruido. Palabras sin ruido. Si hablas hoy, soy el esclavo de las palabras. Y que el hombre cada vez es más máquina. Sin cuerpo. Sin nada. Las máquinas no, las máquinas me dan menos miedo, más miedo se me dan la gente. Y quiero un mundo propio, quiero pensar como yo y vivir como yo. Porque mi alma es nada más que el círculo, sin nada, solamente libre.
estar hoxe aquí. É a primeira vez que vimos a Melide. Bueno, somos amarúas. Na cabeza tiño ben organizado, pero salgo aquí e falta. Somos amarúas, estamos moi contentos de estar hoxe aquí. Esperamos que vos guste a nosa proposta, que nos entendemos da música. E bueno, pouco máis. Despois seguiremos falando. O que ven agora chamase Coles.
que fixemos nós, non? Pois que non nos conozades, nós xa levábamos uns aniños tocando e decidimos tomarnos aí un ano sabático, ano que se convertiu un ano e medio, ou tarde de vacacións, colle xe justo rápido. Bueno, facíanos falta esa separación un poquinho para recalcular outra vez que era o que estábamos facendo, que era o que queríamos facer, levar máis a música a un ámbito máis propio, igual de composicións propias e de ideas que nos estaban salindo realmente que había que explotarlas de alguma maneira. Esta canción chamase Punto Nemo, e para que non o sepa, o punto Nemo é, a ver se non me equivoco, o punto do mar que está máis lonxe de calquera punto de terra posible. Entón, se estivas para ali, estás lonxe, o máis lonxe posible de calquera civilización. É un pouco o que fixamos nós, non da civilización, pero si un pouco de nós mesmos. Marchamos, encerrámonos e saliu isto, que esperamos que teña sentido todo o traballo hasta ahora. Así que nada, vai Punto Nemo.
ritmo así máis poético, tranquiliño, vai un así con base máis tradicional. Se queredes bailar, moitos pasos non tedes, pero aquí hai bachiño. Se vos apetece, hai sitio, non se cobra por bailar aquí. Nos gustanos moito ver a xente bailar. Creo que dixen a palabra bailar moitas veces. Vai, árdora.
los pés non vale, ten que ser algo así máis corporal. O que pode facer ou non, eso non vai dar que repetir. Bueno, como vos decía, cando componemos, que marchamos mentalmente solo a facer algo máis noso, este tema que ven agora, que vos acabamos de tocar, é un tema que ten pois, a melodía tradicional e o arreglo pois, está moi enfocado a ela, non? O tema que ven agora non ten absolutamente nada que ver. É un tema moito máis lento, a letra é dun poeta, dun gran poeta, do que creo que vos van falar despois. E a melodía tamén é composta polo grupo, así que é todo noso. Espero que vos guste un montón, casi tanto como a nos tocala, e que sintades cousiñas aquí na Vallejoa.
Mirad, unha das ventaxas que ten tocar así en sitios pequenos que se vos ve a todos tan cerca e que isto é así como moito máis intenso e máis personal, pois é que nos permite facer outro tipo de contacto e interrelación con vos. Isto, bueno, explícamolo antes, para que non vos levedes un chasco, vale? Se queredes facer unha parada técnica ou algo así, este é o momento, vale? Porque vos vou a contar un conto e vamos a intentar facer un experimento entre todos, vale? Mirad, a primeira parte do experimento, un mechero ou algo así ten alguén? Non. Non se pode, nada. Testi, pero telo arriba. Oh, que nivel. Bien. Non é para pasar nada do experimento, que me están volando as partituras. Vale, daquela un recurso así. Bien, nada. Mirad, vamos contar unha historia que precede o tema, non me serve de nada, vaya por Dios. Que precede o tema que ven despois. E o importante desto é que cando despois escoitedes o tema, asociedes isto que vos conto ahora co que vai sonar despois, vale? Se non o sabedes, aquí hai moita xente que somos da Costa da Morte, concretamente algúns, entre os cales me incluo de Camariñas. E eu, cando era pequeno en Camariñas, había un personaje destes que hai en todos os pueblos, entendo que Melide tamén o saberá. En Camariñas había un que quería ir a Luna en Jamela. Oye, cada unha as súas manías. Unha Jamela, sabedes o que é? Si, non? Bien, pois o tío quería ir a Luna en Jamela. Cada unha as súas manías, todo Dios chamaba así raro, loco, as de Dios. Pero tío, o sea, el víache pola calle, montábache na tripulación e dixeche, bueno, eu vou levar tal, ti traes a empanada, eu levo unha tortilla. O tipo tiña os seus razonamentos e tiña a película ben montada, sabedes? Non lle faltaban previsións, non lle faltaba de nada. Pero claro, a ver, as cousas como son, isto a min contou non sei se está a pensar, contábamo como un neno e eu como un neno entendía, eu dixía, este tío está un pouco pirado do ollo. E o 90% ou o 99% da peña de Camariñas se ibas a confirmar que tamén o pensaba. O sea, el creía firmemente na súa apuesta de chegar a Jamela, pero no pueblo a cousa non estaba moi clara. Daquela eu, a medida que fui medrando e intentas ver o mundo de outra forma, cheguei un día a conclusión de que aquel tipo non quería despejar, facerlle competencia a NASA nin a este rollo, senón que el simplemente se cadra algún día vio que iba navegando así de noite ou tal, e ali na raya do horizonte onde se perden as cousas, no canto que lle chaman en Camariñas, había unha luna grande que se o tío remaba moito o se cadra chegaba. Bueno, eu que sei, planteamentos que hai, non? Cando toquemos isto que tocamos ahora, pois pensade na luna, pensade no cohete Jamela e nestas movidas, e despois comentamos a xogada, a ver se dades imaginado ese rollo guai ou non, vale? Intentámoslo. Sí? Ben, a ver que sabe.
Que tal foi o de imaginar eso? Pareces en algo? O sea, víaslo, máis ou menos, por cachos. Pois está guai que imaginar eso. O sea, guai por vos, Era difícil. Porque, que sei, os gemelos e eso, bueno, guai. Eu contaría vos contos para que non sei. A xente que tenta que mesmo que non. Sí.
Bueno, como vai a cousa? Ben? Ai, non vos escuito nada. Vale. Non tal, está lonxe. Bueno, isto vais acabando, van quedando menos. Sí, van quedando menos. O tema que ven agora outra vez con moita base tradicional, se queredes bailar, eu volvo a elegir. Antes eu vou por aí dúas chicas que bailaron. Eu fixei-me, porque elegí moito, mentalmente, porque non vos podía elegir. Pero, bueno, como vedes, o meu non é falar. Cantar máis ou menos, vou facendo cousas, pero de falar nunca foi o meu bueno. Pero oblígame, porque senón eles non poden opinar. Así que nada, tedes que aguantar dando vos a tabar. Nada, vai menos, creo que é mellor que me falar.
Bueno, vai agora o tema que fixemos o videoclip, non sei se o vistes, bueno, supoño que algúns sí, algúns non, para que non o virades ou que irades volver a velo, tédelo na nosa página, no noso Facebook, no noso Twitter, en todo canto hai as Amarugas está o videoclip por aí. Chámase Non, e fixémolo con MM, que é unha empresa produtora que, bueno, trataron super guai, es quedou unha cousa moi chusquiña, podela ver, é moi chusquiña de ver. É que máis vos podo contar? É grupo pouco máis. Se o sabedes, podedela cantar. Eu a xarexerei, bueno, case tanto como a que bailedes. Xa que bailar non me fase descanso, podedes cantar. E así non quedo fatal. Porque estou pegando. Está deixado ou teño que seguir falando? Para que non sei, que sí. Teñen uns instrumentos que son unha... E a mí non fai falta afinar, xa afino da casa, sabes? Non sei se te escuita, non? Escuita, non se fala. Xa que quero falar non. A verdad que me dá un pouco de medo isto do micro, non? Son unha persona moi tímida, pero por eso elexen a gitar, non están aquí escondido. Dijo que cando me dixeron eles de vir a... Bueno, eles son partes de Amarugas, non? Pero cando me dixeron de que íbamos tocar a Melide, chíveseme o corpo de ilusión porque eu a última vez que vin a Melide, ahora se fosen dun neno, non? Pero cando vin a Melide vinin con os pais, mas con o irmán, e fui fai moito tempo, sería o así, o sea, un cativo de todo. E dixen, hostia, volver a Melide, tío, acórdame a Melide cando vin aquí de haber un... Pues tiñan fama de facer un pulpo moi rico, non sei se agora sigue sendo, non? Pero a verdad que eu teño moi bo recuerdo de eso que son de Camariñas e ali o pulpo é mellorable, non? Pero moi bo rico o pulpo de Melide. Ahora vedes porque non mandan parar a mí, en verdad, sempre hai xente peor.
algúns van de porta en porta, un saco de cizas costas, e porque son uns docas. E calar, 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 moita precaución, se quixese que acaso as cousas son así, porque sí, velaí, e non lle demos voltas, si dixese que sí, si dixese que sí, entón sería irme, preparar seriamente la batalla de flores na festa do patrón. Si dixese que sí, si dixese que sí. Bueno, vai a última. A última, despois sacamos de outra. E despois pides outra. E nos vamos aí. Colocamos todo outra vez, tocamos a última, si xa a última porque non sabemos máis. E todo está contextos. Despois podemos falar ca xente, todos, se queredes, somos agradables fora de aquí de arriba. Más porque aquí teñen un pouco as caras serias polos nervios, pero abaixo somos máis riquiños. Gustanos o fútbol, gracias. Se nos queredes invitar algún día, nos vimos. Gratis, porque somos músicos, e iso implica que moitos cartos non temos. Bueno, má muiñeira, por se queredes bailar, os que hasta agora non quixestedes bailar e me queredes dar a alegría antes de marchar para casa, podedes. Tedes aí sitio para un par de pares. Aí hai unha rapaza que baila de e pobriña non vai bailar sola, non lle feredes ese feo. Terá que bailar con Jana. Bueno, non vos insisto máis, pero mirvos desde aquí.
trato. Se non hai trato, non salimos a tocar hoxe. O trato é, eu presento, vos aplaudides moitísimo, como se fóramos aquí, eu que sei. David Bisbal, por dicir un nome. Non, somos nós mellores, pero tampouco me quero ir de prepotente, sabes? Queda mellor ser humilde. Preséntovolos, se non se me olvida ningún nombre, aproveito os que xa están aquí. Miguel, Sáenz Paipaita. A guitarra, cacharradas diversas, Carlos. Nas percusións temos Antonio e Isaac, que é un dos últimos en chegar, por cierto. Gran incorporación. Isaac cada uno o seu instrumento. Fran, que creo que xa o conocedes de sobra. E deixo po final a nosa super sorpresa de hoxe. Ela é daqui. Eu presentome despois. Deixome po final. A cousa é boa ao final. Casi antes do final, vaya que vos quería presentar agora, xa a vistedes porque é guapísima, imposible non vela. Ela chamase Sara, é de Melide, é a nosa violinista de hoxe. Bueno, eu son Tania, por se tiñedes algunha dúda. Gracias. Se queredes que vos amenixe algún convite ou cousas así, sabedes, teño don da oratoria. Bueno, deixo-vos aquí con eles, que vos van cerrar o concerto de moi boa maneira. Moitísimas gracias por estar aquí, de verdad. É un placer estar tocando diante da xente tan riquiña como vos. Gracias. Mirad, mentres me preparo e tocamos a última, contou-vos unha historia, vale? Non vos la contei antes, pero eu son das historias, Tania, que fala ben, son das historias. Cando empezamos o concerto, había por aí unha voz un pouco rara, que estaba sonando. Eu non sei se a reconoceste, se sabedes un pouco por onde van os tiros. Algún voluntario? Non? Vai aí involuntario? Mirad, este que sonaba ao principio de todo é o alemán de Camelle. Si vos lo presento así, sonaba vos máis. Sí? Un tío que igual co da Jamela tampouco estaba tan taladrado como parecía e contaba cousas así de interesantes como estas. E curiosamente o alemán de Camelle falaba de que para él todo era cierto, que as cousas empezaban e acababan no mesmo sitio, tiña unha visión circular da vida e dos acontecimientos. E nós, reinterpretando un pouco isto, queremos darlle ao noso concierto este toque circular. E para encanar isto nun alarde de dialéctica, vamos a contar a última historia da mente. Mirade, vos sabedes o que as formigas se chama o círculo da morte? Si ou non? Pois mirade, as formigas, cando salen a cazar e alimentarse, levan unha diante, unha guía, por decirlo de alguma forma, e van o resto detrás. Salen do formigueiro, fan o que teñen que facer e cando volven, veñen detrás do mesmo tipo que as levou ao principio, pero hai veces que a formiga que vai diante pérdese. E que pasa cando se perde? Pois que empezan a dar voltas en círculo, todo o formigueiro. E non saben salir de aí. O sea, son formigas, tampouco íbamos a pedir. Bueno, empezan a dar voltas e non salen de aí. E acaban por morrer. Un pouco dramático, pero é así. Morren de agotamento e de que non dan soportado máis voltas nese rollo. Os ingleses chaman isto ant-mill. Son así, ant-mill. Que tal vos parece a mi pronunciation? Oi, ant-mill. Bien. E daquela pensade que moitas veces estamos igual nós como pequenas formigas de dúas patas seguindo a formiga que non nos toca seguir, e xa vos contei en que remata isto de seguir a formiga equivocada, o sea que tomade como que irades, queda aí a reflexión no aire, vale? Moitas gracias por todo.
nimos deste descuento. Moi mal, que me olvide normal que estou nerviosa, pero vos non. Como vedes, aquí hai moitas cousas que poden salir mal no sonido. E un músico non é nada sin o seu super técnico. Así que, un super aplauso máis grande con noso aínda a José Gómez. Ahora sí, se finito.